Toño Villar amosa a través do seu obxectivo o traballo artesán de Xosé Tuñas. A Casa da Cultura de Noia acolle esta exposición ata o 16 de maio. Unha ollada diferente ao traballo artesán da elaboración de pandeiretas recollida a través da lente de Toño Villar. O noiés comparte o seu traballo xunto ao artesán Xosé Tuñas na mostra que se pode coñecer xa na Casa de Cultura de Noia. Un noiés como é Antonio Villar, un fotógrafo, que el ademais presume deso, ainda que vive en un pobo cerca de Santiago, en Teo, pois sempre vai dicindo que é un veciño de Noia, non? E para nós, pois, aquí nesta sala de exposicións da Casa Antón Avilés de Taramanco sempre é unha honra ter a un noiés que lle gusta facer o seu traballo, non? O propio Villar afondou no seu traballo e afirmou que se trata dunha visión persoal da elaboración artesá, neste caso de Tuñas. Non só documental de como os pequenos artesáns que quedan pola nosa contorna elaboran, en este caso, instrumentos musicais, sino quero tamén introducir ao espectador en ese pequeno microcosmos particular, con un puntiño onírico, que para os alleos sempre parece como un pequeno caos, que é o obradoiro artesanal. Esta é a primeira dunha serie de exposicións que espero ir facendo durante estes anos, e simplemente é unha pequena introducción a ese microcosmos tan particular que representa este tipo de obradoiros. Exposición que está formada por máis de 20 imaxes. Aquí 23 láminas, aparte dunha explicando un pouquiño quen é o fotógrafo e quen é o artesán retratado, o resto son 23 láminas de unha serie de 80 fotografías en total que trataron de reflexar un pouquiño como era. Teño que agradecer a Xosé Tuñas que me deixara colarme no seu obradoiro. Puxome moi fácil, a única condición que me puxo é que non interferise no seu traballo, que é precisamente a forma de traballar que a min me gusta, que é meterme aí, estar ao meu aire, non cambiar nada da mecánica habitual de traballo da xente e ir reflejando un pouquiño ese particular forma de traballar. A mostra estará na Casa da Cultura de Noia ata o 16 de maio e logo dará o salto ao País Vasco, concretamente a diversos centros galegos que hai ali. De feito, estamos ultimando aí, temos confirmado 2 centros galegos e estamos comprobando se podemos ultimar fechas para que pase por todos os centros galegos do País Vasco. Polo momento poderase coñecer esta exposición na Vila Noiesa antes de mudarse a terras vascas.